Son Geli, son a nai de Juanma e de Hugo, e teñen a enfermedade do síndrome de Dubovich, que é un síndrome moi raro. Eu non conozco ningún, nin en Galicia, nin sei de ningún máis. Teñen as características que nacen con malformaciones nos párpados, hai que ir operando, abríndonos pouco a pouco, é todo recto. Hugo naceu cun pezambo tamén, que despois hubo que operar e por circunstancias da vida hubo que acabar amputando. Cando naceu Juanma, o máis vello, non se sabía. Eu teño os informes médicos e daquela poñían síndrome sin definir, non se sabía nin que síndrome era. Foi terrible, porque ao principio tampouco lle daban moito tempo de vida. Eu tomei no mal, inclusive cando me decían que o neno pois era un neno que era retrasado, eu tiña ese aspecto de negación. Penso que a Geli pasou o mismo, e cando empezaron a tratar en Santiago, dixéronos o que tiña, en logopedia, pois choramos, pero foi como que, bueno, que tiñamos que aceptar eso. Doiche, pensas, non? Pero como xa empezas a andar en médicos, operacións, volta pa aquí, volta outra vez a operar, non me dou tempo, non sou unha persona que se derrumba moi facilmente. A morte do marido, pois para Geli foi dura, pero foi unha enfermedade larga e xa tiña un pouco asumida. O sea, que ao final pasou un cáncer da garganta despois, 2 anos despois ao pulmón, estuvo moito tempo encamado. A ver, conocíame todo máis, pero había que facerme todo, darme de comer, afeitalo. E facío tamén, atendía aos 3. Se ela se funde, vai para baixo que é dos fillos. E que necesitaba, pois, ter máis suerte. Ese é o tema. Levamos toda a vida de amigas e falamos sempre todo o que temos que falar. Ela sabe que eu son un apoio para ela cando queira. Pero unha vez que se asumeu, é unha vez que os rapaces están tan integrados, pois dis, vale, isto é o que me tocou vivir. Tamén decimos, bueno, son felices, eles son felices. A mí emocioname a loita da vida. Pero bueno, sempre tens que salir adiante. Unha vida dedicada aos demais, bueno, era o que tiña que facer. Hai que coller as cousas como che veñen e nada máis. Non me sinto especial por eso. Pois xa estamos con Geli, con esta familia, con Geli, con Juanma e con Hugo, cos teus fillos. Agora pedimos panos, que creo que nos vai facer falta moitos hoxe. Dis que non te sintes especial, difícil, crelo, escoitando a vosa historia. Non te consideras unha persoa especial? Non, considero unha nai. E de onde sacas tantas forzas? Eu creo o meu carácter, o mirar sempre positivo. Son moi positiva, sempre procuro ver o lado bo da vida. Nunca me deixo cortar, por exemplo, dicíanme, ai, ti con 2 fillos así, como levas, pois mira, eu son feliz, porque mira, eu non me teño que preocupar de que os meus fillos me cheguen ás 4 ou 5 da mañán, porque sempre están comigo, non teño que preocuparme que se meten na droga, están felices sempre, porque a miña meta é facelos felices. Se eles son felices, eu disfruto. É a miña meta, non teño outra cousa. Logo, mirando tamén que sempre digo, vistos como me gustan a min. Non andan cos pantalóns caídos, non... Mira que cousa boa. Sempre os vou ter comigo, non teño que gastar cartos en casalos, nin en nada, sabes? Eu fixen a festa da comunión, que era o que querían eles, eso foi a súa boda. Eu que sei, hai que mirar sempre o lado bo. Pero a vida o día ten 24 horas, Geli. En 24 horas seguramente pasan moitas cousas pola cabeza, porque haberá momentos complicados, momentos duros,
Momentos nos que o mellor, por todo o positivismo e forza que teñas, seguro que te ves abaixo, non? Como é o día a día nesa casa? En esta casa, pois mira, ahora van a un centro de día, que son eu a presidenta, fixémolo os pais. Sí. Marchan ás 9:30, levantanos pola mañán, teño a miña irmán, a pequena, que como eu estou operada 2 veces de columna, non podo facer... Sí, é máis de máis cousas, pero bueno, eso non é nada. Para levantar a este, que me costa máis, porque justo añe dormir, eu non podo facer esa forza, logo ve miña irmán todas as mañás a levantar a él, a Hugo non fai falta. Atendémolos, ven a furgoneta a buscalos, marchan, logo xa quedo libre. E que faz aí no teu tempo libre? Pois, mira, que fago? A veces a piscina, o que si non perdono é estar con miñas irmáns, procuramos estar todos os días, porque somos unha piña, somos 5 irmáns, que lle mando un bico, e queroñe moitísimo, porque para min foi unha axuda moi grande, e os meus fillos, tanto meus sobrinhos, como elas, teñenos como un máis, quérenos, non saben que facer por eles, non? Claro, que tes unha rede de apoio importante, e falta que che fai. Decía que van a un centro de día, logo contaremos, estamos falando coa muller moi loitadora, un centro de día tamén grazas a ti, que foches unha das fundadoras e que agora estades aí con boas novas para que poidades ter unha residencia. Pero claro, estamos falando dos teus fillos con 48 ou 46 anos, non? 48 ou 46. 48 ou 46 anos. Preguntaba antes, Marcial, pois, cando vos diagnostican, claro, foi hai tanto tempo que ti, despois do primeiro fillo, buscastes outro fillo, pero non sabías que... Non se sabía nin que podía telos así, non se conocía nada. E, bueno, veu. E de aí un periplo, bueno, polo que estuve lendo, de información que nos pasou nos compañeros, por un periplo tremendo de hospitais, de operacións, de terapias. Sí, moitos. Desde que tiña 13 meses con el, xa iba embarazada de Hugo aos hospitales, todos os días collía o tren en Villa García, iba andando por 2 horas que me podían deixar estar con el, despois para casa, cando xa foron un pouco, xa nos pasaron para outra sala que podía estar con eles, operábamos, eu quedaba ali con eles dormindo no chan ou nunha silla porque non había, e hubo épocas, porque cando a Hugo lle amputaron o pé, primeiro en Santiago, despois mandaron a Madrid con 9 meses, e despois eu tiña, operaron ali a ver se lle poñían o pé dereito. Claro, moitas operacións, perdón que che interrumpa, pero cando amputaron a Hugo, tiveche que tomar ti a decisión un pouco. Sí, porque tuvemos un año luchando cas prótesis, con células, a ver se o peñe iba, e chegou que o tiña negro, pasaba dolor, tiñamos que meter en agua fría, agua quente, para que reaccionara. Logo, unha das veces, cando fun esa vez, cheguei alá con el, e dixeronme, dixenlle Hugo dixerme que trae a célula desecha, non trae el pie deshecho. Saquiñe, miraron, estaban falando entre eles un equipo de 5 médicos, eu dixenlle, bueno, mira, eu quero que lle amputen o pé ao meu fillo. Logo quedaron así, e dixerme, como? Lo estábamos hablando nosotros, pero non sabíamos la manera de dicírtelo, sino es que yo veo que está sufriendo e unha vez que le amputen va a quedar mejor. Pues logo, mira, para quitarle sufrimientos, es mejor hacerlo. E logo colleume, botaba mellor 20 días en Madrid con él, chegaba a casa, botaba 4 días ou unha semana, collía os dous para Santiago a operalos. Botaba un mes alá en Santiago, no chan, porque ali non había donde tal, así como en Madrid, sí. E botaba outra semana, colle maleta, e para Madrid con Hugo, así durante casi un ano que botamos. Despois xa se foron esparcindo as operacións, Por iso che preguntaba, Eugeli, non polo día a día, por esa loita, por tanto traballo, non sei de onde sacas tempo para ti, porque hai que estar pendentes, tes que estar pendente de todos, de todo, non te podes despistar. De feito, creo, non foi un despiste, ou sí, que pasou nesa viaxe en autobús? Ai, non, dos meus fillos. Un dos teus fillos que apareceu no Grove. Os dous. Apareceron no Grove. Sí, porque miña nai tiña un bar e, claro, traballábamos ali, e logo o parque infantil quedaba cerca, e leveinos.
E como os conoce todo o mundo, porque os meus fillos integraronse así que a xente, justame que anduveran pola calle, non agacharon. Coñeceos todo o mundo e quéreos todo o mundo encambados. Sí. Constanos. E logo un día fun a buscar, bueno, ese día, cando dixen, ai, vou buscar aos meniños, non estaba no parque. Pois, ai, Dios mío, chamo a miñas irmás, e a miña nai dixo, Juan, meu non están onde? Empezamos a buscar, si que irán ao mar, todas preocupadas, chamando por teléfono, xa iba, e chamáronme unha muller de Cambados, que, bueno, unha chavala que tiña o mozo que era do Grove, e iba no autobús, e conocíos, de velos por Cambados, conocía os meus fillos, e chamoume e díxome, Geli, mira, os teus fillos están no Grove. Como que están no Grove? Si, foron no autobús, ala vou a buscalos, eles están tranquilos, non, eso que non sabían falar ni nada. Que pasa? Que a Juanma gustalle moitos coches, e viron a porta de atrás para baixar a xente, eles coláronse e sentáronse. E nada máis. Por iso digo que non te podes despistar o máis mínimo, non? Despois falabas da felicidade deles. Dis que estás convencida, segura de que eles son felices. Sí, moi felices. E ti, polo tanto, feliz que estás, lóxicamente, de velos felices, non? Pero creo que pensaches e programaches o futuro. Home, é que en eso Para que sí. dure, para que sigan sendo felices o día que ti non esteas, oxalá dentro de moitos anos. Sí, E sí, como sí. programaches ese futuro? Pois mira, a miña familia, xa volvo a dicir, moi unidos, e dixenlle, meus sobrinhos mismo, a miña afillada, María, dixome, madrina, tienes que mirar por lo de los niños, porque para dejarlos sin adultos, sí, pero eu non quero complicarme a vida a nadie. Eu quero que os meus fillos estean na residencia cando eu falte, ou se fai falta vou eu con eles tamén para ela, cando sea bella, non me importa. O que non quero é deixar cargas a nadie porque cada un ten a súa vida e non pode ser. Logo, dixen, madrina, non te preocupes que sabemos lo que tú piensas y nos puedes, porque dixo, me tienes que nombrar tutores aunque tú no quieras. E logo foi cando non quero metervos en esa cousa, e díxome, no, madrina, yo si quiero ir, e me tiña 2 sobrinhos, porque ele é médico e a veces estará ou non estará, para que se un ten que tomar a decisión. E aparte, o centro que fixemos, a asociación nosa, que é con eles, pois a nosa idea é tamén facer a residencia, porque estes rapaces, cando falten os pais ou cando necesiten, nós facemos a residencia no noso centro encima, que a ilusión de que estean eses mismos, porque xa se conocen, están todos xuntos, non é igual que os metas nunha residencia con persoas maiores, porque eles van a ser maiores, claro, pero van ser meniños. Sí. Se ti non tes este problema, hasta que o tes ti non sabes, podes mirar moito de fora. Logo, a miña ilusión é que estean ali, pero a miña familia xa sabe que cando hai unha festa de familia, unha boda, vanos buscar, claro, cando eles meus sobrinhos. E aí tedes boas noticias, porque tedes ese centro de día, pero para a residencia os trámites van ben, non? Sí, sí, xa temos o proxecto feito, xa ahora estamos pedindo presupuestos para ver canto nos pode costar, e aí vai, toda é unha lucha, pero Canto vos pode custar? Pois... Non sei canto vos pode custar, pero o que sexa, tendes eses medios económicos para afrontar ese proxecto? No, temos algo, pero que pasa que me imagino, bueno, así como nos axudaron co centro de día, si a Diputación, si a Xunta, si a 11 o mellor que che salta, sempre vas chorando, non sabes, por aí para que che den algo. Entre pais, porque a Xunta pode che dar un tanto por cen, pero a asociación ten que poñer outro tanto, é como nas plazas concertadas, a Xunta dache, pero os pais tamén teñen que pagar. Claro. Que eu estou de acordo con eso, porque eles teñen unha pensión. E logo que mellor que invertila en eles, non? A verdade é que che sí, poden non? dar todo Investir neles agora que estás aquí e tamén pensando no futuro cando ti non esteas. Pero sabes, Dime. outra cousa que eu sempre penso, mira, a miña mete facelos felices. Eu non me como tarro para cando eu falte, porque eu non vou ver. Logo non vou sufrir,
Por eso a miña meta é facelos felices mentras eu No, e porque traballaches tanto, non só polos teus fillos, sino por máis persoas que poidan estar en circunstancias parecidas que teñen ese centro de día e terán esa residencia, e iso é froito do teu e do vosso traballo. Bueno, e dos outros pais, Claro, e das outras persoas. Que sola non son. Empezamos seis pais e seguimos os mismos. É imposible non emocionarse con Geli, que dixo que non era unha persoa especial, que era unha nai, algo que me parece tremendo. E ti emocionaste moito falando da tua familia? Sí. Eu sí, porque a miña familia teñe que agradecer tanto. Eu quero moito. A min tamén me queren moito, os meus fillos. Eu si digo, teño que ir non te preocupes, Geli, deixos aquí. Ou vamos nós, ou cando me operín eu, por exemplo, eu sei que os meus fillos están ben. E imaginarvos, todo somos unha piña, como dicía mamá, e meus cuñados dicían, aí está, a nai cas jaliñas. Porque somos 5 mulleres. Que importante é, non? Ese apoio familiar. Sí, moitísimo. Eu non sei se ti te paraches a pensar en algunha ocasión, algunha vez, como sería a túa vida sen ese apoio da familia. Se non estivese aí a túa familia. Se non estuveran elas, non sei a mí se me faltan elas, é como se me faltaran os meus fillos. Sempre acompaña a Geli a súa familia, di que son un apoio brutal para todos eles, e hoxe non podía ser menos, e perdódeme un segundiño, pero que hai alguén que nos quero acompañar tamén nesta conversa, así que forte aplauso e que entre, por favor, unha persoa que queres moitísimo, que penso que non outra que Alejandra, a tua irmá. Que tal, Alejandra? Vete por aquí. Bueno, ahora nos contas que traes aquí, Podedes borbar un bico e unha aperta, si queredes, que xa sí que chegaste xuntas, pero ti non contabas con isto. Vais a saludar, claro, evidentemente, os seus sobriños, e entre outras cousas que non falamos neste momento... Senta aquí, Alejandro, ponte cómodo. Estábamos falando un pouco de todo o que loita, todo o que leva loitado cos fillos, con tanto esforzo, con tanta terapia, con tanta operación, e no vídeo no que coñecíamos un pouco a túa vida, creo que te escoitaba a ti e a unha amiga tamén falar do duro proceso da morte do pai, da morte do seu home. Sí, porque antes do seu falecemento, el era mariñeiro, e despois non se ganaba e conseguiu entrar no Gran Sol. Bueno, con unha... A verdade que... Coa dureza que tiña ese traballo. Coa dureza que tiña, xusto iba a entrar nun barco e non entrou. Xusto ese barco no que el non entrou, morreron todos no Gran Sol. Dixemos, rea, Juan, que suerte tuveches, evidentemente. Volvo a embarcar e resulta que estuvo traballando uns anos, dunha volta rompeu unha perna, e da última vez, estando en Puerto, non sei se lle chama... Foi no medio do mar. No medio do mar, cun helador, ou non sei como se... Unha ballesta. Trincou a perna. Cortou a perna. Entón, a la ves a Geli, super xoven, dicindo, tes que ir a Irlanda. Geli, que non sabía nin papa de inglés. Ala marchou con meu sobrinho a Irlanda, estuveron alá un tempo. Porque preguntábache isto porque temos moitísimo que aprender desta familia, moito, pero que lle dixeches o teu home así para quitarlle ferro? Que non se preocupara, que xa tiñamos a Hugo sin perna, e Hugo perdeu a izquierda, ele foi a dereita, e que un par de zapatillas para os dois xa chegaban. Iso é ser positivo. Eu estou abrallado, de verdade que estou impresionado, porque estou pensando, mentres vos escoito, que hai tanta xente que afoga nun vaso de auga, que non ve máis alá porque pensa que os seus problemas non teñen solución, que son o peor que lle pode pasar, e escoitamos e vemos o voso caso, e non podo máis que quedar abrallado, non? Eu creo que é normal, que calquer persona o que pasa é que non sei se todo o mundo está preparado para afrontar unha situación así. Tiña 17 anos, cando empecé con este. Cando foche nai por primeira vez. E 19 con este. Era unha meniña, pero sales adiante. En ningún momento te viñeches abaixo?
No, En ningún momento se che pasou pola cabeza dicir isto non vale a pena? Nunca? No, eu non son desa forma de pensar. Si hubo un momento en que, cando botín ca amputación do pé do mi niño, foron 3 meses que botín alá sin vir á casa. Logo si, collí un pouco de presión, estaba triste, viñeron a adelgazar a moito. Aí foi cando veu miña irmán a máis bella a verme en Semana Santa e truxérame a este. Sacaronme, viron que eu estaba chorando por calquer cousa, e cando foron de volta dixeronlle a miña familia: Geli non pode estar sola. Logo veu meu pai, estuvo comigo meu pai, non sei se viñera, veu ela, estuveronme acompañando todo o tempo, pero eu creo que foi eso. E máis cando foi que Juan perdeu a perna, porque, por certo, era un home moi traballador, non lle tiña medo ao traballo. Solo pensei en Dios, por qué? Foi ese momento, en ese momento... Pero tan só aí. Sí. E acto seguido xa... Porque eu non teño dereito tamén a... Pero nada máis. Acto E seguido... foi a única vez que chorei. Xa remontas, volves a sacar forzas... Sí, porque, sabes, eu dicía unha vez, dijo, non podo abrir a boca, porque conozco España a través dos hospitales. Pois xa podía tocarme fora para conocer algo. Dalí a un mes e pico, non hai mal que por ben non veña. Fun a conocer Irlanda. Ostras, Geli, pero esa receita non a tes que dar un pouquiño desa receita, que positividade. Que che dije a miña irmán, eu non minto, son así. O que estou pensando, Geli, é que lle podías transmitir algo desa enerxía positiva, dese optimismo que ti tes a tantas e tantas persoas que desgraciadamente están loitando na vida e pasando mal con enfermidades, con adversidades. Que lle dirías, por favor? Dillo a través da túa cámara e diríxete a esas persoas. Que lle dirías? Que lle diría, pois, que sempre procuren ver o lado bo da vida, porque non vale a pena estar amargados, nin estar... Hombre, habrá momentos tristes, pero sempre mirando o lado positivo, sempre vas a ser máis feliz. Total, que ganas amargándote. Nada, a vida xa che dá cousas, pois procuremos ver sempre o lado bo. E non dar importancia a cousas. Que falen, pois que falen, que dixan, pois que dixan. Que exemplo, eh? Nunca Que maravilla. a justo de todos, pero... Perdóade, pero que trouxo aquí a tua irmá e a vosa tía Alejandra trouxo unha caixa, isto ten misterio. Isto para quen é? Ese é para Hugo. É para Hugo? Ese é para Hugo. E queres llevar ti? Toño, eu... Porque a Hugo que é o que máis lle gusta? A Hugo o que máis lle gusta é o Real Madrid. E